durante 16 anos o consorcio existiu, e eu defendo que exista, con independencia do procedimento administrativo que se levou a cabo. Porque o consorcio tiña entidade propia, espacio propio, consello reitor propio e representantes das dúas administracións propias. E establecía convenios de colaboración ou solicitudes de subvencións a outras administracións como consorcio do Festival de Cine.